Mercos electrodomésticos en Milar San Pedro. Todo o que precisas aos mellores prezos. Imaxe son, telefonía, informática, fibra óptica, servizo técnico e moito máis. Funcionalidade, estilo e competitividade coa garantía de calidade avalan a mellor elección. Milar San Pedro vai cos tempos, onde a calidade e as últimas tendencias van da man. En Milar San Pedro facemos a túa vida máis sinxela. Ven a Milar, estamos en Santa Uxía número 5, Ribeira. Electrodomésticos Milar San Pedro patrocina este programa. Porque a lectura é un prazer, porque ler lévache a mundos fantásticos, porque ler ensínache cousas maravillosas, porque ler faiche crecer e aprender. Ven a coñecer a librería Ler na Pobra do Caramiñal. As últimas novidades editoriais, todo o que precisas en material escolar e de oficina, o mellor trato atoparalo na librería Ler. Estamos na Rúa da Paz, no teléfono 981-83-0245. Benvidos a Canal Barbanza, benvidos a Ágora. Esta semana temos como convidado a Javier Chouza Gestoso, concelleiro, portavoz de Cidadáns no Concello de Boiro e tamén delegado de grupos institucionais en Galicia. Moi boa tarde. Moi boa tarde. Moi boas. Como andan as cousas por Boiro? Bueno, en Boiro, tendo un goberno con maioría absoluta, moita tranquilidade para o goberno. En certo modo, para a oposición non tanta, porque temos que facer oposición, pero moitas veces as nosas propostas, aínda que se aproben, non se levan a cabo, que precisamente unha das críticas que lle facemos, pero bueno, para unha maioría absoluta, pois non hai moito que facer. O caso de Boiro é un caso especial, non? Quizáis un dos concellos que máis partidos se presentaron ás eleccións municipais e que sacaron representantes. Sí, bueno, en certo modo, estas últimas eleccións municipais ou locais de 2015, o feito de que a oposición aumentara en número de partidos, bueno, a oposición non, aumentara a corporación, os candidatos á corporación, número de partidos, pois facilitou un pouco tamén que esa maioría absoluta do Partido Popular, non? Había xa bastantes partidos en Boiro, foi un máis pola escisión do BNG que se convertiu, se creou de Marea, non? Entón, fomos cinco partidos, hai un partido independiente, está Marea, está BNG, está o Partido Popular, estamos nos Ciudadanos, co cal, pois, na oposición somos catro partidos, o Partido Popular, pois, gobernando en este momento. Que opinión lle merece o ano e medio de goberno de Dieste do Partido Popular en Boiro? Bueno, maioría absoluta lle dá unha excesiva tranquilidade, eu creo que se toman as cousas con demasiada tranquilidade, pouco caso fan a moitas iniciativas da oposición. Eu sempre penso que as maiorías absolutas, se non hai unha iniciativa, hai ganas de facer cousas e de tirar para adiante con ideas, con renovación e con un proxecto para o municipio, pois son, eu creo que se relaxan un pouco. Xa digo, nos é unha das cousas que temos criticado é que moitas mocións que se aproban por maioría absoluta as quedan no queixón, precisamente por eso, porque maioría absoluta, e non se levan a cabo. Entón, nos entendemos que se unha moción goza da aprobación de toda unha corporación, o que ten que facer un goberno, neste caso o goberno do Partido Popular, é levarlas adiante, teña ou non teña maioría absoluta. Senón, entón, está despreciando
a unha parte da representación dos cidadáns que está precisamente representada nos grupos da oposición. Moitas veces aceptanse as mocións propostas pola oposición, pero é verdade o que vostede di, quedan aí nese caixón e despois non hai ese seguimento ou esa continuidade para levar a cabo o que ali se aproba, non? Sí, porque utilízase, cando se fan campañas electorais, normalmente se din moitos eslogans que quedan moi ben para captar o voto, e unha das cousas que se di é que se vai a gobernar para todos. Eso non exactamente é así. Cando chega a hora de gobernar, gobernan con unha visión política, e cando as propostas que se fan non son do interés do partido do goberno, ou aínda que sexa do interés do partido do goberno, non se fan, digamos, non hai unha causa e efecto, non se propoñen hoxe e empezan mañán ou pasado, ou dentro dunha semana a facela, senón que as deixan dormir e despois dun tempo, pois, algúns incluso as venden como propias, non? Entón, o que quero decir con isto é que se se fai goberno, se se fai unha xestión, hai que facelo para todos, non só decilo, sino depois, cando se chega ao goberno, facelo e cumplir, porque hai moitas cousas que, evidentemente, non todos os partidos cumplen o que se di por falta de tempo, pero hai cousas que sí que se poden cumplir, como, por exemplo, o que estábamos a falar agora. ¿No? Que propostas importantes presentaron ao Pleno o seu grupo Ciudadanos de Boiro? Neste ano e pico que levamos, foron bastantes propostas que se elevan, non só nós, sino tamén a oposición. Non me recordo agora de todas, pero sí que a maioría das que se fan para reparación de viais ou temas de, digamos, de infraestructuras, as que leamos nós, por exemplo, moitas delas sí que se foron aprobadas por unanimidade. Outras non gozan da bendición do goberno, como, por exemplo, estou a recordar agora unha conexión que hai importante, sobre todo para o verán, que é a Ovial de Berres, que conecta Barraña con San, de competencia municipal. O goberno non a botou para atrás, non quixo levar adiante, e nos consideramos que, sobre todo en tempos de verán, unha vial municipal moi importante. Se fixeron outro tipo de moción xa de outro xeito, como, por exemplo, unha xa de ao principio, como foi, podíamos titular a de transparencia, como foi que se colgaran, como fan outros concellos, as actas dos plenos na página web do concello. Non se quixo facer, incluso hai concellos que non só colgan as actas do pleno, sino tamén as xuntas de goberno local. Pero as actas do pleno nos consideramos que, xa que moitos cidadáns, ou veciños de Boiro, non poden neste caso vir aos plenos, pois polo menos que teñan un sitio onde poder consultar o que ocurre, o que acontece nun pleno que é de máximo interés para unha poboación. Hai concellos incluso, por exemplo, o propio daqui de Ribeira, que transmite os plenos en streaming, vía internet, non? O mesmo directo. Desas propostas que vostedes levaron a cabo, algunhas foron aceptadas, outras non. Por que non hai consenso entre o Partido Popular cando sería o desexable, non? Pois, eso xa forma parte da estrategia do Partido Popular. Eu considero, como decía ao principio, que se se levan propostas, se fai un traballo, se xa da oposición, incluso, bueno, do goberno, teña máis fácil, porque teña maioría absoluta, pero en caso das propostas que se fan da oposición, se se levan, teñen dúas posibilidades. Se non lles gusta ou non lles parece ben, pois as rexeitan, pero se se aproban, deben de cumplirse. Precisamente, unha das cousas que, repito, máis temos insistido en que unha de dúas, se se acepta, que se cumplan, e senón, pois que non se acepten. Ciudadanos ou Ciudadans apoia ao PP en Madrid. Iso condiciona a atitude de Ciudadans de Boiro no propio Concello? Non, para nada, para nada. Bueno, eu, máis que o titular apoia ao PP en Madrid, apoia a un goberno para gobernar Madrid, que como a maioría era do Partido Popular, pois apoia a un partido que sacou a maioría de votos. Porque non é que se apoie digamos, a un partido, se apoia a un proxecto. Eso foi, ademais, unha das claves en as que nos presentábamos tamén aquí en Boiro, en todas partes. Nos podemos facer apoios de investidura, non entrar nun goberno, pero sempre a un proxecto, non a un partido en concreto. De feito, o anterior, digamos, apoio
o pacto, o digamos, sí, un pacto, uh-huh. que foi precisamente con Partido Socialista. Como se ven as cousas en Madrid? Javier Chouza Gestoso é delegado dos grupos institucionais en Galicia, sí. non? Moitas veces se ten que desplazar a Madrid e estar coas primeiras figuras do partido, non? Sí, bueno, a parte do traballo do Concello, que xa é bastante estando con concelleiro solo, temos que facer unha labor, digamos, a nivel Galicia. O partido naceu no 2014, hai pouco tempo, e este ano pois se creou precisamente esta Secretaría de Grupos Institucionais, que a súa responsabilidade é de coordinar todos os cargos institucionais, desde concelleiros, alcaldes, diputados no Congreso ou nas diputacións provinciais, uh-huh. Senadores. Entonces, o noso traballo é levar de un xeito as demandas de ciudadanos Galicia a Madrid, ao Congreso dos Diputados, ¿no? Entonces, temos unha relación, digamos, un canal de transmisión de tanto de abaixo para arriba como de arriba para abaixo nas demandas ou nas, digamos, informacións que nos mandan do Congreso ou que nos proponemos de aquí ao Congreso dos Diputados para obras que, bueno, ahora os presupuestos xerais do Estado xa están prácticamente na reta final, pero, bueno, en anos sucesivos, pois, ainda que vamos a facer algunhas propostas, pero en anos sucesivos sí que se fará con máis intensidade. Entón, o noso traballo precisamente é ese. En ese camiño de Galicia a Madrid pasaron as eleccións autonómicas, non? E quedou aí un estamento no que Ciudadanos non pudo entrar, que foi o Parlamento de Galicia, non? Creen vostede que foi un fracaso? Nos iniciamos a carreira política como partido aquí en Galicia nunha etapa bastante complicada. Complicada porque nacimos prácticamente en medio de eleccións. Entón, as primeiras as que concurrimos foron as municipais, as segundas foron as xerais do 20 de decembro, onde sacamos un diputado, uh-huh. campaña que me tocou precisamente dirixir a coordinar a min, conseguimos ese diputado, despois hubo unhas segundas eleccións, se perdeu ese diputado, e na Xunta de Galicia non é un fracaso, simplemente que non estaba a maquinaria a punto como para poder conseguir ou entrar con forza no Parlamento de Galicia. Hai que entender que candidata neste caso, uh-huh. Se presentou pois, con moi pouca antelación un mes antes, o programa que se fixo, a mensaxe que hai que proxectar na cidadanía de que é o que o Partido Ciudadanos quer facer en Galicia, pois non dou tempo a proxectalo, e bueno, pois, con esas incumbintes non acadamos representación, pero sí é certo que ahora temos por diante todo ese traballo que hai que facer, que teríamos lo feito antes si pues, nacéramos en outra etapa pues, menos quizás, complicada. Quizás, ¿no? Nese momento non había presenza suficiente na sociedade galega de ese partido novo. O coñecemento tamén é importante. Os medios de comunicación, se necesita un tempo para proxectar a mensaxe dun partido, de que se conozan as distintas personas que, digamos, representan os cargos ou que van de número un, que, digamos, lanzalos e proxectalos, e claro, se necesita un tempo que, desde logo, non tuvemos, pois, ahora teremos que facer ese traballo para chegar xa que a maquinaria ben engrasada e a punto para as seguintes eleccións do Parlamento galego, que serán dentro de 4 anos. Antes tenemos as municipais, que son dentro de 2 anos. Na comarca de Barbanza teñen en 2 concellos grupo propio, non? Como é en Ribeira e como é no propio Bouro. Non? Que pasou en Ciudadanos en Ribeira, que sacando 3 concelleiros, pois agora neste momento se quedara só con... Bueno, parece ser que non hubo entendemento entre eles e o que comentaron, además creo que nesta casa fixeron as declaracións tamén dicindo que, bueno, que o proxecto que eles pensaban que era non encaixaba e abandonaron o partido. Eso foi todo. A partir de aí, pois, seguimos traballando co concelleiro que temos en Ribeira,
en Boiro, que es donde tenemos a representación, y desde luego haciendo un trabajo para que en la comarca, pues, en las siguientes elecciones, como mínimo, nos presentaremos en los mismos sitios, si intentaremos hacer más agrupaciones para podernos presentar en algún sitio más, porque en, en fin, los estudios que hacemos, cuando se fan elecciones xerais o autonómicas, vese o porcentaje de voto que hay incluso en sitios donde no tenemos agrupaciones, ¿no? Entonces, ahí hay un potencial que hay que, de voto que, o que hay que dar respuesta, y hay que dar respuesta, pues, creando esas agrupaciones, haciendo una estructura local, a partir de ahí, pues, desenrolar una candidatura e un proyecto local para que no 2000, dentro de 2 años, 2019, sí, que son las próximas municipales, pues estemos en condiciones de estar en, por lo menos, presentes en máis municipios daqui da comarca do Barbanza, que é do que estamos a falar, non? Moita xente, quizáis os ten acusado a vostedes de demasiado centralistas, non? É iso verdade? Bueno, nos o partido de centro, co cal non nos molesta que nos chamen centralistas. Nos podemos, como decía antes, en base a un proxecto, non por afinidade a un partido ou a outro, sino en base a un proxecto, poder facilitar a gobernabilidade dos partidos que, sean a circunscripción que corresponda, acaden a maioría de votos, non? Volvemos outra vez a Madrid. Os acordos agora últimos entre o PP e o PSOE están deixando quizáis a Ciudadanos esa perda da relevancia, ou tiña pouco peso? Non, quizás mo di por este último acontecemento de cando foi o pacto de Ciudadanos con o Partido Popular está en vigor. De feito, estes días están a sacar adiante iniciativas que estamos intentando que canto antes se saquen adiante no Congreso dos Diputados. O Partido Popular está precisamente cumplindo con ese pacto. O día que ese pacto non se cumpla, que as propostas de Ciudadanos, as condicións para a investidura, vamos a falar a decirle así, que non se cumplan, no momento que non se cumplan, ese pacto romperase. De momento, pois, hai proposicións de lei, concretamente unha que é bastante importante, que é unha lei para facilitar a vida, o traballo dos autónomos, está presentada no Congreso. Polo que sabemos, o Partido Popular aprobará, supoño que está no pacto, pues, cumplindo ese pacto, aprobará esas medidas para autónomos de máis conciliación familiar, cuestiones de IVA, de rebaixa de IVA, temas de impostos, incluso subvenciones, o sea, todo este tipo. Os autónomos son, digamos que, os olvidados, teñen moi poucas, non teñen tantas ventaxas como unha persona que este a traballar nunha empresa privada ou nunha empresa grande. Entón, están esquecidos desde aí bastante tempo. Ciudadanos, precisamente, unha das prioridades é facilitarlle eses pequenos negocios, eses autónomos que están día a día costeando todos os problemas encima do seu patrimonio, porque non derivan, non teñen, digamos, a respaldo dunha empresa donde cando un día que este enfermo pide a baixa e punto, as baixas nos autónomos as costean eles mismos. Entón, hai que, digamos, facilitar, porque son moitos e xeran un importante número de postos de traballo. Pensamos que hai que ter máis atención a cara aos autónomos deste país, non só en Galicia, senón a nivel nacional. ¿Ustede cree que se chegou a un acordo con Rajoy por medo a esas terceiras eleccións, porque lo que puidera pasar, ou...? Non, porque antes de chegar a ese acordo con o Partido Popular, se firmaron outras condicións co Partido Socialista, non había ese medo de eleccións. Simplemente, o noso interés é, se estamos no goberno, lógicamente, o noso programa o desenrolaríamos. Se non estamos no goberno, a nosa intención é que parte das propostas, non todas, pero si parte das propostas que estén neses acordos que firmamos, se leven adiante polo partido do goberno. Entón, ese é o pacto que hai.
en esas condicións, pues, intentaremos sacar adiante, se non poden ser todas, pues, a maioría das propostas que Ciudadanos leva no seu ideario. ¿No? Unha das bandeiras de Ciudadanos era a crítica á corrupción, ¿no? A corrupción do PP. De repente parece que se acabou a corrupción no Partido Popular, xa non hai críticas ao sí, bueno, Partido Popular. Críticas hai, de feito, estáse unha das propostas de Ciudadanos é facer unha comisión para que de transparencia para que non ocorran estas cousas. Outra cousa distinta é que nos medios de comunicación, pois a mellor non este no día a día este tipo de problemas, de noticias, pero claro, isto tamén forma parte un pouco das circunstancias. Cando hai eleccións, sempre se activa moito máis todos estes problemas, porque as eleccións sabemos que pois hai que sacar votos, e ao mellor os medios de comunicación e outros partidos pois se empeñan en sacar o peor que teñen outros partidos, cando nós precisamente unha das cousas que facemos é levar propostas, pero por suposto sí criticar tamén a corrupción, porque ese é un problema que hai que erradicar en este país. Como comentei noutra ocasión, non me vale que me digan que é un problema de 2, de 3 ou de 5. O problema é que eses 3, 4 ou 5 forman parte dunha cúpula cerrada, forman parte dun sistema, e o problema non é individual, sino o problema é sistémico, que estuveron permitindo cargos altos da cúpula dese partido, do Partido Popular concretamente, no PSOE tamén, pois permitindo este tipo de prácticas, non? Entonces, eso hai que pouco a pouco ir erradicándolo deste país. Pero paradoxicamente, moita desa cúpula ainda está aí continuando, non? Ainda continúa gobernando este país, non? Eso forma parte das cousas incomprensibles de que, bueno, a pesar de todo, os cidadáns votaron a este partido, ao Partido Popular, e sigue gobernando. Eso forma parte non só dos medios, sino de outros partidos, de intentar decirlle á cidadanía que unha das cousas que hai que facer cando se vai a votar é pensar en que hai que castigar certas prácticas. O sea, non só, si digamos, que se castigan os xulgados, porque hai que demostrar, pero si tamén cando un está claro que comete unha serie de irregularidades, hai unha responsabilidade penal que se dirime nos xulgados, é unha responsabilidade política que se dirime nas urnas. Bueno, pois os cidadáns son os que teñen a palabra. O povo é o que máis ordena. Señoras e señores, facemos unha breve pausa e de seguida continuamos a conversar con Javier Chouza de Cidadáns de Boiro. Porque a lectura é un prazer. Porque ler levache a mundos fantásticos. Porque ler ensinache cousas maravillosas. Porque ler faiche crecer e aprender. Ven a coñecer a librería Ler na Pobra do Caramiñal. As últimas novidades editoriais. Todo o que precisas en material escolar e de oficina. O mellor trato atoparalo na librería Ler. Estamos na Rúa da Paz, no teléfono 981-83-0245. Mercos dos electrodomésticos en Milar San Pedro. Todo o que precisas aos mellores prezos. Imaxe son, telefonía, informática, fibra óptica, servizo técnico e moito máis. Funcionalidade, estilo e competitividade coa garantía de calidade avalan a mellor elección. Milar San Pedro vai cos tempos, onde a calidade e as últimas tendencias van da man. En Milar San Pedro facemos a túa vida máis sinxela. Ven a Milar, estamos en Santa Uxía número 5, Ribeira. Electrodomésticos Milar San Pedro patrocina este programa.